Hai uns días presentábase en Ribeira a cuarta edición da Milla Solidaria Heroínas de Sálvora, que terá lugar este vindeiro domingo 15 de xaneiro. A carreira desenvolverase nas inmediacións do Porto de Aguiño. Arrancará ás 11:30 da mañá, coas categorías inferiores, para rematar xa coa modalidade absoluta. A carreira, como foi os anos anteriores, a distancia, unha milla, 1609 metros, que está ao alcance de todo o mundo que queira facer deporte. Despois, no tema das categorías, 9 categorías diferentes. Empezamos de 3 a 5 anos, que é a primeira carreira da mañán. Este ano aplazámosla un pouquiño polo tema do frío. Empezamos ás 11:30 e así cada 5, 10 e 15 minutos, según a distancia e a categoría, para ver todo o tempo o que é o circuito da carreira en movimento. Despois, o que falamos, 9 categorías, levarán trofeos os 3 primeiros, tanto home e muller, e despois, para os máis pequenos, en todas as categorías, medallas doadas polo Concello de Ribeira, todo o material. As inscricións están aínda abertas, podéndose realizar ata o vindeiro xoves día 12, a través da páxina de cronotec.es. Están abertas as inscricións hasta o día 12 de xaneiro. A proba terá un ano máis un carácter solidario, xa que todo o que se recade irá en beneficio de Cáritas. Queremos ver a esa Ribeira Solidaria, todas esas persoas, aínda que non vayan a correr, pois que se acerquen ali a mirar ou a disfrutar do día, pois poden aportar o seu graniño de area levando alimentos, ou mesmo se non queren correr poden inscribirse igual. Nos temos unha subida en Cáritas de participación moi grande, multiplicouse, estamos tratando de estar aí. Non é algo que sea fácil, pero sí nos lo fai moi fácil moita xente, entre eles agora vos, non? Con esta iniciativa que tedes non solamente de estar favorecendo que é o deporte, que é algo importante, e tamén o disfrute, non, da xente, senón tamén preocupándose un pouco pois, de axudarnos a poder tamén nos estar con aqueles que non viven unha situación fácil neste momento. Por iso, desde como conselleiro de Cáritas de Ribeira, pero de Cáritas en xeral, agradezo moitísimo a vosa iniciativa e o poder contar ca vosa axuda para estar aí ao lado de toda esta xente.